Este libro contiene un recetario que sirve para rozar las emociones que nos acompañan cada día y comprender que la imaginación es un ingrediente imprescindible. ¡Comenzamos! Hola, eu son os medos. Eu antes era moi valente, porque sempre iba acompañado das miñas amigas, a lógica e a sensatez. Pero un día marchei sen elas, e o vento do norte deu-me na espalda. Entón volvíme grande, grande como unha montaña. E agocheime dentro de min mesmo. Se creedes que isto non vos ocurra, podedes cantar. Ao medo dálle moita canaxe. Ora, eu xogo a empatía. Descubrirme fai millóns de anos. Cando os xigantes xogaban un xogo chamado o ti co eu. E o resultado a xogar era igualiño a base. Receita para ter empatía. Moi fácil. Primeiro, ser home. Can, gato, oriental e occidental e intercambiar a especie. Despois, facer un caldiño de ADN. E, por suposto, beber. E o terceiro máis importante, antes de xogar a alguén, tens que caminar varias ruas cos seus zapatos. E agora. Ola, eu son a Ledicia. Eu vin vida atrás das cousas, aínda que xa existían estaban quietas e inanimadas, sen ser quen de ser. As árbores, os animais e as persoas decatáronse das fermosas que eran e bailaron co vento. No mundo, os que máis saben da Ledicia son os nenos, que aman a erva, as cucharcas, andar cos pés nus, receita para ser como a mí, abrir os ollos, escoitar o son do mundo, dar voltas arredor dun como se fose unha busana. Amanecer pola mañá, atardecer co sol. E por último, picarse os brazos. Adeus. Eu son o cariño, atópome en todas partes, pero a veces sogo esconderme. Me gustame moito que me reguen. Que gustito. Receita para ser igual que a mí. Darse moitos abrazos e botarlos nun cunquiño. E tamén botar un pouquiño de auga para que se faga o mesonse. Dar moitos bicos a un espello. Empezas ti e sigue él. Comprar unha caixa de caricias esta non, mellor tamaño familiar. Porque é moito máis económico. Hola a todos e todas, eu son a Mesa. Eu nacín hace moitísimos anos, tantos anos que hasta os setos tiñan en besa. O primeiro foi unha árbore que dixo: eu quero ser unha farola, quero encenderme polas noites. Entón o cal respondeu: pois a min se me lle máis interesante florecer por primavera. Entón a casa da esquina dixo: pois eu quero ouvar a lúa. Entón un avo moi moi bello les respondeu dicendo unha receta para non tener en besa. O primeiro era quererse a sí mesmo, se non te queres non funciona. O segundo era comerse unha manzana, moi moi sincero. E o terceiro, escoller un espello e decir: espello, espello meu, dame un biquiño. Despois de iso, moitísima xente deixou de ter envesa. Pero claro, hai xente que aún non se sabe a receta. Hola, eu son a Simpatía. Esta é a planta dos sorrisos e é moi bella, moi bella. É unha matogueira que medra nos carreiros e das súas polas colgan tantos sorrisos como caras existen. Malia non ser grande en exceso, éche moi frutífera. Cando recolles un sorriso, nace outro instante. Coa madeira desta matogueira, fanse labras que se converten en galdumadas. Se as comes, entranche na casa.
cercanas irresistibles de compartir, e que non se pode ser simpático estando só. Hola, bon día a todos e todas. Eu son o Respeto e vos vou contar unha receita para ser como eu. Non podes facer dano a ninguén, nin sequera a ti mesmo. Se algo moléstate, se pode dicir, pero sen levantar a voz. Se se teñen berros dentro, como non se deben tragar, podes botarlos nunha pota. E tens que pecharla moi rápido porque senón eles se poden escapar. Tamén tedes que pensar como escala do mundo. Por exemplo, cando te creas pequeno, tedes que pensar como un oso. E cando te creas moi forte, tedes que pensar que sodes un verme. Tamén podedes probar a berrar coa boca chea de pasta de dentes. Ola, bons días a todas e todas. Eu son a Paciencia e hoxe vou vos contar a miña receita. De primeiro imos por 4 froitas da árbore de non importa. De seguido imos bater con azucre de parsimonia. Imos meter todo isto na neveira e axiña que refríe. Bebelo devagar durante a vida enteira. Como compre esperar, pódese tomar un aperitivo de mentres tanto. Sacar a cabeza pola venta e gozar da paisaxe. Moitas grazas e espero que vos haxa gustado. Hola a todos e todas, eu son a Tristura e hoxe vou vos contar a miña historia. Eu, ao principio, era solamente isto, unha pequerrachiña semente que voaba dun lado a outro sen saber onde ir, ata que un día atopei un corazón e ali xerminei. Tal vez por eso din que todas as tristezas tiñase moito entre elas. O certo é que sacar a dar un paseo non é mala idea, xa que antes de estar no teu corazón voaba de aquí para lá. Ben, para non volver a estar tristes, nunca máis precisamos un pouco de fariña, un pouco de azucre, media sonrisa de gato, e para rematar, dous risas de hiena. Mezclamos todo moi ben e o levamos ao forno durante 30 minutos. Cando termine de facerse, o comemos dese dun árbore cos nosos amigos e familia. Adeus! A timidez é un agocho a medida de cada un de lo que mirar o mundo antes de sair. A receita para perder a timidez é moi sinxela. 4 saltos de mono. Tirarse a chan varias veces ao día. E por último, bailar ben ou mal. Na rúa, no colexio, na casa, e se por riba dunha mesa, moito mellor. Xa sabedes, receitas de chuvia e azucre, de Eva Manzano e Mónica Gutiérrez Senra.